Os peregrinos que realicen o Camiño de Santiago da Ría de Muros Noia poderán disfrutar dun treito totalmente acondicionado. Trátase da ruta entre Pontenafonso e Orro no concello de Noia, na que se acometeron tarefas de restauración ambiental e paisaxística, procedendo ao reforzo do firme e a ampliación da zona de tránsito. O que se busca con esta actuación é que ese camiño, ese itinerario, ese traxecto que abarca o primeiro tramo dentro do concello de Noia, tendo en conta que o punto de conexión entre o concello de Outes e o de Noia é a Pontenafonso, e dende aí damos continuidade ata Orro, de tal xeito que aquelas persoas, tanto a pé como en bicicleta, que queiran facer o mesmo, pois dispoñen dunha plataforma, dunha superficie que está delimitada lateralmente polas, unhas travesas que delimitan ese percorrido, ca sinalización correspondente e fundamentalmente co obxectivo de disminuir os custes e as actuacións de mantemento futuras. A actuación incluiu tamén a instalación de paneis informativos sobre a fauna e a flora da zona, así como os diferentes elementos etnográficos e patrimoniais polos que discorre a ruta. Incluíronse tamén unha serie de paneis informativos de distinto contido, en algúns deles pois hai referencias etnográficas a muiños e elementos típicos da orografía e da paisaxe deste entorno, tamén determinados paneis informativos que falan da biodiversidade do mesmo e, por tanto, entendemos que esta actuación pois debe ter continuidade. O investimento neste treito roldou os 90.000 euros enmarcados nun programa de rexeneración de sendas litorais de Galicia. O obxectivo da AR de Muros Noia é seguir a traballar na mellora dos distintos tramos do camiño para facelo máis accesible e uniforme, a través do Plan de Sostenibilidade Turística que implicará actuacións por valor de máis de 2,5 millóns de euros nos 5 concellos da Ría de Muros Noia.